Os populares galegos celebraron este mediodía en Santiago o segundo aniversario da súa vitoria electoral. No Ecuador da legislatura, e ante preto de 1000 persoas, Alfonso Rueda presumiu da xestión realizada e, sobre todo, da estabilidade que ofrece o seu goberno. Tamén da capacidade dos galegos de manter a marxe os populismos. Que Galicia vai seguir confiando no Partido Popular mentras estemos á altura do que hai que facer, con respeto, pero con convencemento. Saúdos, que tal? Boas tardes. Temos que retroceder máis no tempo. Ata febreiro de 2022, neste mes tamén comezou a invasión en Ucraína. Si, o martes fai 4 anos do momento no que as tropas rusas atacaron distintas rexións. Putin pensou que ia conquistar o país en 10 días, pero a contraofensiva ucraína foi forte e o conflito atopase estancado. Os ataques son constantes. Esta madrugada, 2 persoas morreron e tamén foron danados sistemas enerxéticos. Mentres, a rolda de negociacións trilateral remata sen avances. Varios veciños tiveron que ser desaloxados tras arder por completo a vivenda contigua á súa casa. Xa ven como quedou. Diversos particulares alertaron o 112 de que saía moito fume do edificio que estaba abandonado. O suceso aconteceu a primeira hora deste domingo no centro de Mondoñedo. E a Xunta acaba de desactivar o plan Inungal. Xa non hai risco de inundacións en toda Galicia. Un día no que aínda nos estamos recuperando da sucesión de temporais, hoxe pendentes do estado dos encoros. O enxeñeiro avisa que o 30% están en risco pola falta de mantemento por parte do Estado, mentres nas praias galegas seguen aparecendo centos de aves mariñas mortas. Varios voluntarios limparon esta fin de semana algunhas delas. E hoxe domingo, bo tempo, festa e papatoria. Neste informativo van o poder ver. Faremos parada na festa da Filloa del Estedo, onde desta hora comen cocido e, por suposto, freixos. Aínda que non podemos garantizar que inda queden algúns. Tamén poderán gozar da festa da cachucha no Carballiño. Ducias de restaurantes para degustar este manxar con animación musical. Para nós, xa vedes, estamos ao 100%. Somos moi festeiros, empezamos en xaneiro hasta decembro. Pois nunha volta igual temos sobre 180 filloas. Tan buenísimas. Que veñades a festa del Estedo, verdad? Sí, a probar as filloas. Preto de 1000 persoas arrouparon esta mañá Alfonso Rueda en Santiago. Alí celebraban o segundo aniversario da súa vitoria electoral. Gloria Varela. Sí, foi nun acto que replicou a mesma estrutura e reuniu aquí no Hotel Monumento San Francisco os mesmos oradores que na proclamación da candidatura de Alfonso Rueda hai 2 anos. No seu discurso, Rueda dixo que co Partido Popular Galicia segue gañando en estabilidade e oportunidades de futuro. Apostou por manterse afastado dos radicalismos e asegurou que hai 2 anos os galegos lle deron a confianza, pero tamén a responsabilidade de gobernar, e dixo que aspira a seguir incrementando eses apoios nas vindeiras citas electorais. Para conseguilo, explicou, é necesario seguir traballando con rigor e, sobre todo, cumprindo coa palabra dada. Alfonso Rueda pediulle á oposición aquí en Galicia e tamén ao Goberno Central que non bloqueen o avance dos galegos. Alfonso Rueda reivindica a unidade e fortaleza do seu partido no Ecuador desta legislatura e defende que o estilo Galicia de gobernar é cumprir a palabra dada. Esa estabilidade que temos en Galicia, ese cumprimento é fundamental. Nestas épocas na que estamos, sin ir máis lonxe, donde a mentira se convirtiu nunha ferramenta política máis, na principal, para Pedro Sánchez, por exemplo. Presume de medidas como a gratuidade da universidade ou o plan para construir 4.000 vivendas e acusa o Goberno Central de intentar boicotear iniciativas da Xunta para atraer investimentos. Se creen que merece unha medalla e un aplauso e un recoñecemento conseguir que non veñan industrias a Galicia, e eu digo que se están equivocando de plano. De plano. E que non esperen outra cousa que a nosa firmeza. O presidente cree que BNG e PSOE fomentan a crispación en Galicia. Unha oposición que, se non está enfurruñada e enfadada por sistema, todo lle parece mal, a todo hai que dicir que non, están totalmente desnortados. E pídelle aos seus que vayan a por todas nas próximas citas electorais para facer, di,
a mellor Galicia da historia. Os populismos que ven isto como un trofeo para simplemente poñer a bandeiriña no territorio no que foron capaces de poñelo, hai que decirles que Galicia vai seguir confiando no Partido Popular mentras estemos á altura do que hai que facer, con respeto, pero con convencemento. O BNG critica o que definen como estilo Rueda nestes 2 anos de legislatura. Nun comunicado, os nacionalistas falan de fracaso do PP na Xunta. Aseguran que aumentaron os problemas en sanidade e en vivenda, así como as listaxes de dependencia. Tamén acusan a Rueda de ser un presidente centrista, din, que segue as ordes de Xénova e que non defende os intereses dos galegos. En Ponferrada, o secretario xeral do PSOE, Pedro Sánchez, participou esta mañá no seu primeiro acto de precampaña nas eleccións de Castela e León. Apoiou o candidato socialista Carlos Martínez, que puxo de exemplo en xestión e aproveitou para lembrar as políticas levadas a cabo polo Executivo nos anos de mandato. Asegurou que o goberno de coalición de esquerdas vai como nunca e anunciou que haberá Sánchez polo menos ata 2027. Y llevamos así 8 años casi. Cuando me dicen, merece la pena, que sí merece la pena hasta 2027 y más allá. Pero para eso necesitamos también que haya alcaldes socialistas y presidentes socialistas como Carlos Martínez al frente de instituciones tan importantes como la de la Junta de Castilla y León. O Partido Popular acusa ao ministro do Interior, Fernando Grande Marlasca, de boicotear a comparecencia do próximo xoves no Senado de Julio Martínez Martínez, sinalado como posible testaferro do expresidente José Luis Rodríguez Zapatero. Segundo o PP, non localizalo por ter nome e apelidos comuns é unha excusa máis polo temor, din os populares, o que puidese dicir. Aseguran que o testimonio de Julio Martínez é clave para esclarecer a investigación do escándalo de Plus Ultra. Podería ter cobrado unha comisión polo rescate, cartos que supostamente devolvería a Zapatero facturándolle a asesorías fantasma. O exmembro de ETA, Jon Bienzobas, coñecido como Caraca, consegue a semiliberdade. A partir da próxima semana gozará de saídas diarias do cárcere de Basauri. Un plan personalizado que lle permitirá abandonar a prisión dende as 8 da mañá ata as 9 da noite, ou igual que o ex-xefe da banda Cherokee. Esta concesión chega 5 días despois do 30 aniversario do asasinato de Francisco Tomás y Valiente, polo que Bienzobas foi xulgado tras dispararlle no seu despacho da universidade. E non se descartan máis denuncias por acoso sexual na cúpula da Policía Nacional. Outras mulleres axentes, 3 en concreto, contactaron co abogado que leva o caso da muller que denunciou por violazón a José Ángel González, dao da Policía, e que este martes dimitía do seu posto. Segundo publica hoxe o xornal El Mundo, outros altos mandos poderían estar involucrados en diferentes casos de acoso sexual e abuso de poder. A querela que precipitou esta semana a caída de González axuntaba audios dentro do domicilio onde se cometeu a suposta agresión, así como presións anteriores. O anterior dao era un home de total confianza do ministro do Interior, Grande Marlasca. A piques de cumprírense 4 anos da invasión rusa en Ucraína, repasamos un conflicto que agora está estancado. En febreiro de 2024, as tropas rusas ocuparon a cuarta parte do territorio, 157.000 kilómetros. Dun xeito rápido, en 10 días, Putin cría que ia conquistar Kiev, pero subestimou o exército ucraíno. A contraofensiva foi potente e agora mesmo Rusia controla o leste do país dende Donbass ata Gerson. Neste tempo, moitos cidadáns ucraínos tiveron que refuxiarse noutros países. España é o quinto que máis acolleu, máis de 250.000. Deles, máis de 2.500 reciben axuda en Galicia. Unha guerra de desgaste na que os drons pasaron a ser a clave. Este mes xa houbo máis de 1.000 ataques aéreos. Esta cifra incrementouse sobre todo dende xullo de 2024 e son constantes. Esta madrugada, polo menos 2 persoas morreron e 20 resultaron feridas. As autoridades ucraínas tamén informaron de danos contra a suministración eléctrica. De feito, milleiros de habitantes están pasando un dos peores invernos en electricidade. Mentres, a rolda de negociacións trilaterais cos Estados Unidos remata sen acordos. Zelensky pediu enfatizar a paz, pero cuestións políticas e territoriais seguen moi distantes. De volta a Galicia, o recinto feiral de Silleda acolle este domingo alrededor de 5.500 aspirantes ás prazas de coidadores e de persoal subalterno convocadas pola Administración galega. Onte tamén se presentaron máis de 800 candidatos a técnicos de cociña e auxiliares de cociña.
fin de semana de oposicións no recinto feiral de Silleda. O sábado, máis de 800 persoas participaron no proceso selectivo convocado pola Administración galega para cubrir 15 prazas de técnico de cociña e 45 de auxiliar de cociña. Este domingo o recinto recibe case 3.700 aspirantes a 35 postos de persoal subalterno e preto de 1.900 candidatos a 50 prazas de coidadores. Isto non é máis que unha parte de todo o proceso de desenvolvemento de probas selectivas que estamos a facer nesta legislatura, co objetivo de, alo menos, convocar esas 4.000 prazas para renovar o persoal ao servicio dos servizos públicos autonómicos. Entre os concursantes, nervios, pero tamén esperanzas. Bastante nerviosa, pero eu creo que bastante ben. Pero a oposición gañan os máis preparados, pero bueno, non me parece un exame difícil. Non foi tan mal. Igual se rasca algo. O conselleiro de Facenda e Administración Pública recordou que o ano pasado sacaron a concurso 1.267 prazas e subriñou que no primeiro semestre deste ano convocaron 19 procesos selectivos para 867 postos. Malia a tregua destes días, as intensas chuvias das últimas semanas lévanos a ollar cara as presas dos encoros que están a soportar grandes cantidades de auga. Unhas infraestructuras que, segundo os expertos, precisan de máis investimentos para mellorar o mantemento e garantir a seguridade. España é o país da Unión Europea con maior número de presas e encoros, con algo máis de 2.400, das que 375 son de titularidade estatal e o resto son concesións. A media de idade destas infraestructuras é de 50 anos e, segundo os expertos, o 60% das presas precisarían intervencións urxentes para mellorar a súa seguridade. E máis aínda se temos en conta que unhas 900 presas son de clase A, ou o que é o mesmo, habería risco para a poboación no caso de colapsar. Yo lo que nosotros decimos es que no tardemos ahora otros no sé cuántos años en poner en condiciones las presas para que después de que pase algo, ¿no? O sea, que nos adelantemos. Que no pase como en ferrocarriles ha pasado, que ha tenido que haber un accidente para que se revisen todas las vías de toda la alta velocidad de España, porque estaban en las mismas malas condiciones, ¿no? Segundo Contreras, serían precisos 4.000 millóns de euros de investimento nos próximos 10 anos para mellorar a seguridade, para garantir, por exemplo, que se cumpla coas revisións das infraestructuras ás que obriga a lei cada 5 anos. E cree que sería precisa ademais a creación dun órgano independente que xestiona a seguridade das presas. Que de verdad se cree, como hay en las centrales nucleares o como hay en la Agencia de Seguridad Ferroviaria, que se cree un organismo independiente que lleve la gestión de la seguridad de las presas y en general de la gestión en épocas de avenidas. En Galicia temos un total de 52 encoros, a grande maioría na provincia de Ourense, que conta con 25, máis grande o de Belesar no río Miño, cunha superficie dunhas 1.900 hectáreas. Nas últimas semanas detectáronse preto de 3.000 aves mortas ou moribundas na costa galega, sobre todo nas Rías Baixas. Moitas delas son exemplares de arao papagaio. Trátase dunha situación excepcional debido aos continuos temporais, aínda que non se descarta que unha parte da mortaldade teña que ver co chapapote ou co gromo da gripe aviaria. Nas praias galegas, sobre todo nas orientadas a mar aberto, localizáronse centos de aves mariñas mortas ou moribundas desde o mes de xaneiro. Unha de cada 3 son exemplares de arao papagaio, unhas aves que viven en alta mar e que todo indica que están sucumbindo aos continuos temporais deste inverno. Todos estes trens de borrascas sucesivos o que fixeron foi dificultar a súa alimentación. Estas aves pois acabaron debilitándose tanto que ao final acabaron morrendo sen depósitos graxos de frío. Hai algunhas aves afortunadas que chegan vivas e poden ser recollidas por voluntarios e levadas aos centros de recuperación de fauna, neste caso que temos aquí ao lado en Oleiros, para a súa eventual recuperación. Voluntarios do Grupo Naturalista Hábitat limparon esta fin de semana unha praia de Oleiros e atoparon varios araos papagaios e un araíño atlántico, unha ave da que hai moi poucos rexistros en toda a Península Ibérica. Por iso, para os ornitólogos, esta é unha situación que hai que documentar. Estas aves que nos atopamos veñen a engrosar unha lista de exemplares que están ahora mesmo contabilizándose tanto en Portugal como en Francia, nas Illas Británicas, tamén a nivel galego, por suposto, e outras comunidades autónomas, e así pois temos unha maior idea acerca da bioloxía desas aves en canto a súa hibernada. Nós temos registrado alrededor dunha
unha decena de exemplares de arao papagaio que viñan con alelas das illas británicas. En concreto, un deles superaba os 20 anos de idade. Son aves moi lonxevas. Algún dos paxaros está manchado de chapapote e existe o risco de que poidan ser portadores da gripe aviaria, así que hai que tomar precaucións. No caso de atopar a unha ave mariña viva, neste caso chamar ao 112 ou os centros de recuperación de fauna para que persoal cualificado e formado poida recoller esta ave e levar ao centro de recuperación de fauna. As precipitacións incesantes deste inverno tamén teñen as súas cousas positivas e non hai máis que achegarse a Dumbría para comprobalo. A fervenza do Ézaro. Parada obrigada para quen visita a Costa da Morte. Loce espectacular. Nesta primeira fin de semana sen chuvia do ano recibiu xa centos de visitantes. Non hai outro río en toda Europa que se funda co mar como o fai o Xallas no Ézaro. As augas deslízanse polas paredes graníticas do Monte Pindo desde unha altura de 40 metros. Es una cascada que cae al mar y tiene su peculiaridad. Prácticamente la única o una de las pocas cascadas que tiene esa característica, ¿no? É unha paisaxe natural monumental única, parada imperdible para quen visita a Costa da Morte. Este grupo chegou nunha excursión desde Santiago de Compostela. Hemos venido de vacaciones a Santiago de Compostela y hoy decidimos hacer esta excursión y nos está encantando, la verdad, súper bonito todo. Nos habían dicho que llevaba como 2 meses lloviendo así mal tiempo y este fin de semana lo hemos cogido espectacular. A visita cadroulles nun momento ideal, con sol despois de incontables semanas de chuvia e cun caudal alto. A fervenza e todo o que a rodea son un convite á contemplación pausada. Este lugar respira paz, tranquilidad, es muy relajante. Es un poco natural, medio salvaje, ¿no? Para salir un poco de la ciudad y, bueno, ver un poco de naturaleza también. Yo a todo el que me visita lo traigo a que vea Ézaro y el Mirador, para que vean las vistas espectaculares. Maravilloso, demasiado maravilloso, primera vez y vamos a esperar el verano para verla mejor, como me dice él. Volver para deixarse sorprender de novo pola beleza do Ézaro. Mantense o anticiclón que nos deixa un domingo primaveral en case todo o país. Temperaturas suaves que roldan os 20 graus e tempo solleiro que convida a disfrutar do día ao aire libre. Xoan Pereira. Sí, xa se vai notando o efecto dese sol tan desexado logo de moitas semanas de chuvia e escuridade. Durante boa parte do día podemos librarnos da roupa de abrigo porque a temperatura hoxe achégase ou incluso pode superar os 20 graus na costa e sobre todo no interior. Sen apenas nubes é o momento para recargármonos de vitamina D. O termómetro mesmo vai subir un chisco máis mañá luns. Iso sí, hai sinais que nos lembran que aínda estamos no inverno, cando sopra o aire fresco e a oscilación térmica é notable, porque de noite a temperatura baixa bastante, en algúns puntos a néboa tarde en desfacerse. Baixo esta mesta lagoa de néboa que durante a mañá cubriu o Val da Louriña non loce o sol e o termómetro descendeu ata os 2 graus. Baixo cero chegaron na Limia. Porén, fora daí, a primavera trouxo este domingo un anticipo no medio deste inverno tan duro e teimoso. O sol tampouco quenta moito, pero bueno. Pero por dar unha volta ao sol, tan bo día. Hombre, salir ao sol sabía ganas. Sí, súper buen tiempo y aprovechando para pasear ahora, un montón. O anticiclón que secou no medio das borrascas deixa temperaturas suaves, que en zonas do interior aproxímanse ou superan os 20 graus. Mesmo poden subir no inicio da semana vindeira. Compre xa a manga curta e disfrutar do lecer e a actividade deportiva ao aire libre, sabendo que no ceo por fin manda o astro rei. Lo puedes hacer aunque llueva, porque al final estás mojado todo el tiempo, pero sí que es cierto que bueno, es otro rollo estar con el sol, apetece mucho más. Sí, a verdade que sí, xa había ganas, un tempo fantástico, nun paraíso natural como isto, e nada, disfrutando un poquinho, facendo un poquinho de deporte que tamén ben. Cando sopra o vento notase algo de fresco, con todo durante boa parte do día o ambiente primaveral. Volve a normalidade tamén aos ríos. De feito, a Xunta desactivou o plan Inungal, xa que non hai risco de desbordamentos. A camelia é a flor de inverno por excelencia que atrae pola súa beleza. A nosa comunidade posúe as características óptimas para o seu cultivo. En Galicia convertéronse nun atractivo turístico máis coa recreación das rutas da camelia.
A camelia é a flor que adorna a nosa paisaxe no inverno, que destaca pola súa beleza e pola gran variedade de especies. Estamos no Pazo de Ortigueira, en Santa Cruz de Ribadulla, en Vedra. Participamos este domingo na visita aos seus magníficos xardíns. Son preciosas, moitísimos colores, acabamos de ver unha aí coa flor super grande, e nada, me encantan velas, e velas aquí tan cuidadas e tan bonitas, son espectaculares. As camelias son un dos recursos naturais máis importantes que ten no inverno Galicia, converténdose nun atractivo turístico máis. Son moitas as contornas públicas e privadas que cultivan camelias. Desde o Turismo de Galicia puxeron en valor a floración destas especies e a súa riqueza natural, xerando desde hai anos a Ruta da Camelia. Que combina a natureza, o entorno natural e ademais co entorno patrimonial, porque non hai que esquecer que parte desta ruta está formada por moitos pazos que teñen un gran valor patrimonial. Estas flores chegaron a Galicia a finais do século XVIII procedentes de países como a China e o Xapón. Ter as mellores condicións meteorolóxicas para ter as camelias. Atrae moito turismo internacional, fundamentalmente do resto de Europa, de Gran Bretaña, aínda que tamén de América temos visitantes. En Galicia cultívase unha variedade duns 2.500 tipos de camelias e é todo un espectáculo a súa floración. A conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, visitou Boimorto para comprobar os traballos de recuperación do sendeiro tradicional da Gavia dos Ánxeles. Unha actuación que forma parte dun plan de 1,5 millón de euros para 14 concellos. O obxectivo é mellorar a accesibilidade das contornas fluviais, poñer en valor estes espazos e promover o seu uso responsable. Atacaban webs de ministerios, partidos políticos e institucións públicas. A Garda Civil detivo a 4 dos principais integrantes do grupo español denominado Anonymous Fénix pola súa presunta participación en ciberataques contra organismos públicos. Buscaban saturar o sistema bloqueando o acceso aos usuarios. Este grupo comezou a súa andaina no 2023, sendo especialmente activo nas redes sociais Xe e Telegram. Acadaron o seu punto de máxima actividade tras a Dina de Valencia. E hoxe cúmprense 2 anos do incendio que arrasou un edificio no barrio de Campanar, en Valencia, e no que morreron 10 persoas. Moitas tamén quedaron sen vivenda. O inmoble leva rehabilitándose 6 meses e está previsto que se remate no 2027. Hoxe houve un acto conmemorativo para lembrar as víctimas e renderlles homenaxe. E un incendio calcinou por completo unha casa en Mondoñedo. Situada no casco histórico da vila, non estaba habitada, pero nas vivendas do Carón sí que había veciños que tiveron que ser desaloxados. Afortunadamente, o lume non afectou os inmobles lindeiros e os residentes volveron xa pola mañá ás súas casas. Cando os bombeiros do Parque de Barreiros chegaron á casa, o incendio desta vivenda deshabitada de Mondoñedo que estaba pendente de restaurar xa estaba moi avanzado. Chamáronos sobre as 7 da mañán, porque estaba ardendo unha vivenda antiga de madeira con 2 vivendas pegadas colindantes, onde sí que estaban habitadas. Había unha persoa con mobilidade reducida que foron evacuadas pola Garda Civil e polos veciños, e a nosa labor ao chegar centrouse en protexer as 2 vivendas colindantes, refrigerando tanto os cargadeiros que daban as 2 vivendas, así como baixar a carga térmica da vivenda principal que estaba ardendo. A casa afectada está moi preto da Catedral Mindoniense. Veciños do lugar foron os primeiros en percatarse do incendio e, xunto con axentes da Garda Civil, evacuaron os veciños dos edificios lindeiros. A ambos lados había 2 casas efectivamente que estaban habitadas, e delas que además con personas maiores con discapacidades, que bueno, uns rapaces que ainda estaban de noite de juerga do que era que foi o antroido onte o desfile, pois axudaron a sacar rapidamente e non houve maiores consecuencias. A media mañá os veciños xa puideron voltar ás súas casas que non resultaron danadas polo lume. Durante horas, os bombeiros estiveron arrefriando o edificio. Estas son imaxes dun incendio que calcinou por completo 2 coches aparcados no Paseo das Carolinas de Ribeira. Aconteceu de madrugada. As lapas danaron un terceiro coche. A policía investiga o acontecido, pero polo momento descoñécese a orixe.
Unha das marquesiñas que estaban tombadas no Milladoiro, preto de Santiago, segue dando que falar e moito. Se hai uns días a súa inclinación antinatural foi obxeto de comentarios, agora é un acto vandálico. E non polo estrago en sí, senón pola solución que ofreceu un creador de contido en redes sociais e que foi seguida por máis de 100.000 persoas. Cristian Lucas é un venezolano veciño do Milladoiro en Ames dende hai 10 anos. Unha das súas afeccións é crear contidos para redes sociais e ademais vive preto da marquesiña dos buses que se fixo famosa hai uns días pola súa cuestionable inclinación. Cando a estrutura recuperou a compostura e o anonimato, uns vándalos decidiron poñela no foco outra vez cunha malintencionada pintada. E antes de que puidesen intervir os servizos municipais, Cristian decidiu actuar. Eu vino sucio, dábame rabia que estaban novas, quixenla limpiar, sin ningún objetivo realmente. Nin me imaginé que iba a pasar todo isto. Este veciño do Milladoiro decidiu limpar a pintada e contar o caso nas redes sociais nun vídeo de menos dun minuto que por esas cousas que ten a internet xa colleitou milleiros de visitas. E que pasou? Que leva 100 e pico mil reproduccións e encántame porque é algo do que me sinto orgulloso. Non o fixe con esa intención, pero bueno, a xente gustalle, eu encantado de poder aportar un granito de arena. O vídeo xa leva máis de 400 comentarios, a maioría positivos, algo que lle sorprende xa que afirma que actuou por puro civismo. Para min era algo normal, e despois, bueno, incluso felicitoume o alcalde, porque un auto cívico e tal, e para min, nada, levou 20 minutos, 3.50 e aí pa limpa. Cristian só leva un ano subindo contidos ás redes sociais. Agora que se fixo viral, espera seguir chegando a cada vez máis xente cos seus vídeos e que a marquesiña volva ao seu funcional anonimato. Problemas, soluciones. O traballo dos voluntarios é fundamental para sacar adiante as boas iniciativas que poñen en marcha distintos colectivos e ONGs. É o caso das protectoras de animais que pouco poden facerse en as persoas que botan unha man. Un refuxio de cans de Vigo pide axuda urxente para non ter que pechar. O refuxio abriu hai máis de 7 anos e despois de pasar por varias ubicacións asentouse nestas instalacións alugadas en Castrelos. Chegou a contar coa axuda de 20 voluntarios. Hoxe en día son menos da metade. Activos, uns 6 ou así. Son de luns a domingo, 2 turnos ao día, serían 14 persoas mínimo. Mais aparte o voluntariado, porque non pode vir unha soa persona. Sen hai moitos cans, agora que, por desgracia, temos poucos porque non podemos asumir máis. A protectora iniciou unha campaña en medios e redes para captar axudantes. Almudena respondeu á chamada. Entereime na noticia polo Faro de Vigo e estou aquí. Anímome máis ben ahora mesmo porque teño tempo, teño as tardes libres e necesitaba ayudar. Pero fan falla máis persoas e tamén máis cartos, porque custa moito alimentar, limpar, darlle asistencia veterinaria e sobre todo agarimo a estes animais abandonados. Carecen de axudas públicas e van tirando de padriños particulares, doantes e algo que venden nun mercadiño. Agora só poden atender 5 cans, así que se a cousa non mellora, plantéxanse pechar. O cierre, sí. Está destinado, se esta situación non mellora, a cerrar, porque é moitísimo traballo. O malo é que a lista de animais que agardan por un refuxio non para de medrar, e non hai mans para cubrir tanta necesidade. O té é a segunda bebida máis consumida no mundo, despois da auga, pero en España está aínda lonxe de alcanzar a popularidade do café. Non obstante, nos últimos anos apréciase un cambio de tendencia, grazas en boa medida á incorporación de novos sabores e o auxe das bebidas saudáveis. O mundo bebe cada día máis de 4.000 millóns de cuncas de té, unha bebida infusionada cun papel central en moitas culturas, nomeadamente na anglosaxona. En España, onde o dominio do café é indiscutible, o consumo de té non deixa de medrar desde o ano 2019. Nesta cafetería da Coruña ofrecen opcións diversas. Los mismos que servimos en cafetería también los tenemos a la venta aquí en nuestra tienda gourmet, que serían unos que nos traen expresos de Alemania, y la verdad que son de los que más están saliendo últimamente. Luego tendríamos variedades también de americanos que nos traen y los clásicos británicos. Os clásicos, como o té negro ou o té verde, seguen estando entre os máis solicitados, pero cada vez é máis difícil escoller, porque o mercado do té en particular e o das infusións en xeral incorporan constantemente novos sabores. Tenemos algunos clientes que siempre van al mismo sabor. Luego tenemos otros que sí, que pues una vez vienen a probar uno o los prueban en cafetería y dicen, ay mira, este me ha gustado, pues claro, como los tenemos aquí en cafetería, pues también los compran y al día siguiente pues vienen a probar otro.
Asóciase o equilibrio e o benestar. Para moitas persoas o momento do té converteuse xa nun ritual ineludible. Pois veña, imos agora de papatoria, pero desta vez cunha receita da casa. En Lestedo están a celebrar a súa famada Festa da Filloa e xa levan unhas cantas. De feito, perdemos a conta xa do número de edicións e dos freixos que levarán comidos, pero para iso temos ali a Andrea Otero. Deuche tempo a probar en algo? Sí, pois claro, porque filloas hoxe aquí en Lestedo hai dabondo, segundo nos contan dende a organización, é un ano de récord e sobre todo grazas ao traballo de todas estas persoas que o fan posible. Aquí estades vendo as miñas costas esta máquina filloeira que dende primeirísima hora desta mañá non para de sacar filloas. Pode chegar incluso a facer máis de 1000 por hora. Tamén as temos, por suposto, feitas na pedra, tanto doces como salgadas, e este ano tamén a novidade son as filloas sen glute para as persoas celíacas. E, por suposto, a filloa está dende sempre da man do Entroido. Xenerais da Ulla esta mañá fixeron un desfile polo centro de Lestedo e a hora acaban de rematar os vivas e os atranques. Polo tanto, aínda queda moita programación, pero que queda de xornada con moita música de orquestra pola tarde, pero sobre todo moitas filloas. As filloeiras non paran de fumear en Lestedo no día grande da súa festa. Desde as 8 da mañá levan preparando unhas 2000 filloas por hora. Estamos aquí a tope, nada, un unta, outro bota, damos a volta e sacamos para que todos comades o mellor posible. Unha máquina a presión e nada, para sacar filloas as máximas que damos sacado para que salgan frescas e poder venderlas. Prepáranas para todos os gustos, doces, salgadas, recheas e tamén á pedra. Máis riquísimas, as mellores, como que vou dicir o que vivimos aquí. Ricas. Está moi boa. Sí. Cantas comiches xa? Moitas. Eu proveinas, claro, xa as provei. E mirás que levo. Eu é o primeiro ano que vim, está moi ben isto. Eso porque as pagamos, que se foran gratis comíamos moitas máis. En Lestedo levan 43 anos organizando esta festa declarada de interese turístico nacional. A celebración convertiuse en todo un emblema da parroquia. Xa ves, a xente, todo o mundo colaborando, tanto maiores como pequenos, e, bueno, é un placer. Bueno, isto o da filloa xa é un sentimento. A ver, levamos 43 anos. Ao ser declarada como interés turístico nacional, acude moita máis xente, hai máis publicidade, hai máis traballo, hai que botar aquí 15 días traballando e preparando todo, e nada, igual que sempre. Durante toda a xornada, as filloas poderán degustarse no campo da feira de Lestedo e pola noite seguirá a festa. E que hai mellor que a comida galega. Ben, envexa danos, sobre todo a estas horas, ver esas filloas, pero tamén as cachuchas que están triunfando no Carballiño. E ali, tradición e sabor conxugan perfectamente, volveron darse cita nese punto. Centos de persoas achegáronse a Tavila para degustar un dos pratos máis emblemáticos, sen dúbida ninguna. Demetrio Morenza, o ademais tes festa por aí, non? Ambiente o que hai hoxe por Carballiño para despedir este Entroido con un tempo espléndido, a 16 graus marcan os termómetros nesta vila, e con charangas como estas, como os ligorianos, que levan dende 1954 esta agrupación, que é unha das moitas que hoxe desfilaron por as rúas do Carballiño para facer as delicias de todas aquelas persoas que se quixeron achegar e que aínda disfrutan. E agora hai que facer unha pequena pausa para degustar, como non, a cachucha, porque hoxe é a celebración da festa da cachucha do Carballiño, 31ª edición, unha magnífica ocasión tamén para despedir o Entroido todo polo alto, con sol, con cachucha e con bo ánimo. Un folión tocando o seu rítmico compás ás portas da Veracruz. Un barco de guerra sobre o asfalto preparado para a última arribada deste Entroido. Se hai algún máis, que me escriba alguén por aquí que imos, Os incombustibles galos de Asteris preparándose para unha enchente de xabaril. E temos o porquiño jabalí tamén aquí. É que se lle mira a cara un pouco aí tamén. É dicir, vos hoxe cachucha non, vos xabarín. Non, nós de xabarín millor, gustan máis o xabarín, pero damoslle a todo, A loucura do Entroido apoderouse do Carballiño no día da festa da cachucha, unha cita imprescindible que nin o sol quixo perder. Un día espléndido, que go diría despois de todo o que pasamos?
porque veu a renacer, renacemos agora tamén. Ao longo de todo o día, as comparsas e carrozas percorren a Vila do Arenteiro levando a animación do Entroido por cada rúa, por cada praza. Entre eles a agrupación máis lonxeva, unha trintena de ligorianos que acoden á cita desde hai máis de 70 anos. Para nós é o máximo, estamos todo o ano esperando que chegue o día do Carnaval, basta que cando ven un ano que chove ou tal, pois pasámolo mal. E para repoñer forzas, ferven as potas nos restaurantes da vila e a festa da cachucha, o elemento principal dun cocido ben equipado. O plato principal é a cachucha e nos, a parte de cachucha, pois metemos un pouco de panceta, un pouco de touciño, un pouco de rabo, un pouco de orella. Unha fin de festa á altura dos máis entroideiros. Mañá, luns 23 de febreiro, celébranse 189 anos do nacemento de Rosalía de Castro. A Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega conmemorou a efeméride. E fixo nun acto no Panteón de Galegos Ilustres recordando a Rosalía de Follas Novas, a da denuncia social e o compromiso cos máis débiles. A carón do panteón onde repousan os seus restos, un ano máis os poemas de Rosalía resoaron en San Domingos de Bonaval. Venderonlle o carro e as leiras que tiña, deixárono sollo coa roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me é dado. Eu vou polo mundo para ver de ganalo. Dun golpe, dun sollo, deixeino sin vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E estonces cumprouse a xustiza. O manifesto da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega recolleu a vixencia das denuncias sociais de Rosalía contra a desigualdade, a violencia e a cobiza. A súa obra aborda con verdade e lucidez toda a problemática humana, tanto dende a súa emocionalidade como na súa dimensión social e política. E isto hoxe en día é imprescindible porque faise necesario reflexionar, e non só reflexionar, senón actuar fronte aos perigos que vemos adoito, non? Os poemas que ela ten son como a grande poesía, esas que un pode ler e dan un resultado distinto segundo a época da vida nas que un as lee, non? É dicer, a lectura de Rosalía non se esgota. Este luns, día do aniversario, a asociación celebrará actos de homenaxe en distintas cidades galegas e promoverá a obra da autora nos centros de ensino. Súmanse así aos actos organizados pola propia Fundación Rosalía en Padrón e Santiago. Nos marchamos, xa saben, máis información en G24 e g24play.gal. E agora, imos ca información deportiva. Esta tarde xoga o Celta. Sí, faino a 6:30 en Balaídos ante un Mallorca en descenso. Uns minutos estamos en Vigo e repasamos tamén a vitoria de onte do Deportivo fronte ao Eibar.